Unha bella moito bella, unha bella moito bella, un peido mató un burro, ai que carallo de bella, canta fortaleza tuvo. Sementei garabanzos na regaña do cu, e saliron-me fabas e comechelas tú, e comechelas tú, e comechelas tú. Sementei garabanzos na regaña do cu. Que é aquelo que reluce encima do campanario? Pois son os collóns do cura que está rezando o rosario. Este viernes, aquí, no local do Fallado de Memoria, ás 8 da tarde, vos quero ver a todos. Vou pasar lista.